Aurea Música, unha nova proposta do Conservatorio Profesional de Música de Ourense, naceu co obxectivo de celebrar a cultura e a educación artística, o tempo que pon en valor o talento do alumnado e o labor docente do profesorado. Así mesmo, pretende consolidarse como unha cita anual de referencia, reforzando o vínculo entre o Conservatorio e a cidade de Ourense. Ao longo do mes de abril, o público gozou dunha variedade de programación de concertos a cargo de diferentes agrupacións musicais do centro. A iniciativa busca non só ofrecer unha experiencia cultural de calidade, senón tamén visibilizar unhas ensinanzas que en ocasións non contan co recoñecemento social que merecen. O broche puñao este domingo unha curiosa proposta: música e bicicletas pola Rúa do Paseo ata a Praza Maior.